A sesión extraordinaria deste pleno que ten como único punto na orde do día o Centro Xestor de Valorización de Residuos Non Perigosos na parroquia de Cacheiras. Bueno, en primeiro lugar, decir que aínda non estades constituídos, ou así mo manifestaron, como plataforma. Igualmente, en aras de clarexar todo e de daros voz e de que podades falar unha vez máis, non hai ningún problema, sobre todo porque, bueno, convén que todo o mundo coñeza de primeira man tanto o que se lle transmiteu unos veciños como o que vos querades transmitir. Faltaría máis. Os plenos extraordinarios, dicir que soen ser de mañá, pero en aras da transparencia e de que podades acudir todos libremente, era mellor facelos de tarde, como os ordinarios. Polo tanto, decidín facelo ás 8 da noite. Trasladachedes a través de... Bueno, a persoa designada para falar é Silvia Rama Crego, que andará por aquí. Sí. Si non che importa, por favor, achéguese. Podedes moveros un sitio? Bueno, ou incluso aí. Sí. Vai falar ela, en primeiro lugar, ten 10 minutos, tal e como manda o regulamento, despois interveredes vos, os grupos, e despois eu. E despois vou a pedir que fale tamén o técnico, o titular do Departamento de Urbanismo. Non hai unha segunda ronda de intervención? En principio non, porque un pleno extraordinario, sí. Podes encender o micrófono? Adiante, por favor. Gracias. Boas tardes, señora alcaldesa, membros da corporación, veciñas e veciños. Vaya por diante o noso agradecemento á señora alcaldesa por darnos voz neste pleno. Sí. Vale. Que tal? Ahora sí? Vale, gracias. Bueno, pois eso, decía que en primeiro lugar agradecer esta oportunidade. Tamén decirlles que, bueno, as camisetas que lucen algúns dos membros da corporación, se algún de vostedes a quere tamén, só ten que pedila, temos para quen queira. Quero dicir, non é unha cousa de que un sí e outros non. Hai para todos. Bueno, perdón. Bueno, dito queda. Che dicía que era mellor haberlo dito antes. Gracias igualmente. Vale. Bueno, pois, dito isto, a plataforma Stop Planta de Residuos Cacheiras Aldeas Limpas comparecemos hoxe neste pleno extraordinario como representantes da veciñanza da Torre, de Feros, Raxó e da contorna de Cacheiras, donde tamén se encontra unha residencia da terceira idade, un colexio, parques e zonas de lecer. Esta veciñanza está moi preocupada polo proxecto de instalación desta planta de tratamento e valorización de residuos da construcción e da demolición. A denominación legal desta planta é Centro Xestor de Valorización de Residuos Non Perigosos, tal como consta na convocatoria deste pleno. Isto obríganos a facer un inciso antes de empezar coa nosa exposición. Non perigosos é unha categoría legal dos residuos. Categoría que iría ligada a procesos previos á demolición, como son a inspección, a toma de mostras e a análise en laboratorio de todos os compoñentes sospeitosos de conter amianto para a súa posterior separación e tratamento. Na práctica, isto non se fai co rigor debido e moitos materiais susceptibles de conter amianto poden acabar sendo triturados ao aire libre a carón das nosas casas. Recordemos que hasta 1993 o amianto na construcción podía estar en aillantes térmicos e acústicos, en adhesivos, revestimentos de solos e paredes, placas de teito
e mesmo en azulexos e gotelé, entre moitos outros. E ata 2002 en cubertas, baixantes e en depósitos. Ademais desta preocupación, temos a preocupación do po con partículas de sílice en suspensión, que sería a causante da silicosis, e este elemento, a sílice, a día de hoxe está no 70% dos materiales de construcción. Por todo isto, esta denominación ou categoría legal de non perigosos para nós non é garantía de nada. Incluso aínda que todo fose ideal e non houbera risco algún de partículas perigosas, consideramos contraproducente para os veciños ter algo así a carón das súas casas, por moitas razóns máis. Dito isto, estamos aquí para defender algo moi básico, o dereito da veciñanza a vivir nun entorno saudable, tranquilo e compatible coa vida nas aldeas, e tamén para pedir responsabilidade institucional diante dunha decisión que pode condicionar de maneira moi seria o futuro desta zona. Queremos empezar deixando clara unha idea importante. Nós non estamos en contra da xestión dos residuos, nin da reciclaxe, nin da actividade económica. Sabemos perfectamente que os residuos da construcción teñen que ser tratados. O que cuestionamos é que unha actividade destas características se pretenda implantar neste emprazamento concreto, no medio dunha contorna habitada, próxima, moi próxima a vivendas, e integrada nun espacio rural que hoxe conserva un equilibrio social, territorial e ambiental que non debería romperse á lixeira. Porque non estamos a falar dunha cuestión abstracta, estamos a falar dunha instalación que suporía movemento continuo de materiais, entrada e saída de camións, maquinaria pesada, ruido, po, presión sobre os accesos e un cambio evidente na vida diaria da veciñanza, con unha capacidade de 25.000 toneladas anuais. E iso non é unha preocupación menor, é unha preocupación seria, lexítima e compartida por moitas persoas que viven nesta zona. A veciñanza pensa en cousas moi concretas, pensa no po e nas partículas en suspensión, pensa no ruido continuado da maquinaria e do tráfico pesado, pensa no deterioro das vías locais, no risco para peóns e vehículos, pensa na perda da tranquilidade e pensa en como unha decisión destas características pode afectar de maneira directa a saúde, o descanso, a mobilidade e a calidade de vida de quen vive ali todos os días. Falamos tamén dun impacto sobre o propio territorio, porque cando nunha contorna rural e habitada se introduce unha actividade industrial destas características, non só se altera o funcionamento diario do lugar, tamén se compromete a súa habitabilidade, a súa paisaxe, o seu valor residencial e o seu modelo de futuro. Non é unha decisión menor, é unha decisión estructural e os seus efectos poden ser moi difíciles de reverter. Tamén queremos expresar a nosa preocupación pola falta de información suficiente á veciñanza. Proxectos con posibles impactos desta magnitude non deberían avanzar de costas ás persoas afectadas, nin sen un nivel adecuado de transparencia, información e participación. A veciñanza ten dereito a coñecer, a opinar e a ser escoitada cando o que está en xogo é o seu entorno, a súa saúde e a súa vida cotiá. Non abonda con que a información figure formalmente publicada nunha páxina web da Xunta. As persoas afectadas merecen unha información máis próxima, máis clara e máis accesible. E quen debería proporcionar esa información entendemos que é o seu concello. Pero non vimos hoxe aquí para facer un pleno sobre o pasado. Non vimos a eternizar o debate sobre quen fixo máis ou menos en fases anteriores. Vimos, sobre todo, para falar do presente e do futuro. Vimos para formular a pregunta que de verdade importa neste momento. Que vai facer o Concello de Teo de agora en diante?
Nós sabemos que a autorización final do proxecto depende da Xunta de Galicia, eso é así. Pero iso non significa que o Concello teña que adoptar un papel pasivo, distante ou resignado. O contrario, precisamente porque é a administración máis próxima, o Concello é quen mellor coñece o territorio, a realidade das aldeas afectadas, a distancia ás vivendas, as limitacións dos accesos e o impacto real que unha instalación destas características pode ter sobre a veciñanza. Por iso, o que hoxe pedimos non é confrontación, o que pedimos é apoio. Pedimos que o Concello estea do lado da veciñanza. Pedimos que empregue con firmeza todas as súas competencias e toda a súa capacidade institucional para defender a saúde, a tranquilidade, a seguridade viaria, a calidade de vida e a protección deste territorio. O Concello entendemos que non pode limitarse a observar, non pode decirlle á veciñanza que todo depende de outra administración e quedar aí. A veciñanza espera algo máis, espera implicación, espera acompañamento, espera defensa, espera, en definitiva, que o seu Concello non se poña de perfil diante dun problema que afecta directamente a moitas familias. Hoxe vimos tender unha man e pedir unha posición clara, porque aínda estamos a tempo. Estamos a tempo de que o Concello acompañe a veciñanza con firmeza, a tempo de que exista unha defensa institucional clara deste territorio. Estamos a tempo de evitar que unha decisión con consecuencias moi negativas se consolide sen a resposta política e social que merece. Esta veciñanza non pide privilexios, pide sentido común, pide protección, pide que se teña en conta que esta non é unha localización indiferente, pide que non se faga recaer sobre as aldeas afectadas o custo ambiental, social e humano dunha actividade industrial privada con estas características. Pide que se preserve o valor do territorio, a tranquilidade do entorno e a dignidade de quen vive aquí. Estamos falando da calidade de vida de persoas que viven, traballan e crían aquí as súas familias. Estamos falando dun modelo de territorio e estamos falando do futuro das nosas aldeas. Por iso, dende a plataforma solicitamos formalmente o apoio deste Concello e pedimos que ese apoio se traduza en feitos concretos, en posicionamento institucional, en defensa activa diante da Xunta e en exercicio rigoroso de todas as competencias municipais que poidan resultar relevantes neste asunto. Unha posición clara do Concello enviaría ademais unha mensaxe moi importante á Xunta de Galicia, que esta instalación non conta co apoio nin institucional nin da contorna onde se pretende situar, e que existe unha preocupación real, fundada e ampliamente compartida pola veciñanza afectada. Por iso, rematamos con 3 preguntas moi concretas. Primeira, vaise comprometer o Concello a defender a veciñanza e evitar, dentro de todas as súas competencias, que esta planta se poña en marcha neste lugar? Segunda, vaise comprometer o Concello a actuar con todo o rigor necesario na revisión das cuestións urbanísticas, viarias, administrativas e de control municipal relacionadas con este proxecto? E terceira, pode afirmar que as estradas locais de acceso á planta son axeitadas para soportar o tráfico pesado continuado que circulará por elas si se leva a cabo este proxecto? No caso de que a súa resposta fose afirmativa, tamén quixéramos saber se existe algún informe que así o avale. Moitas grazas a todos por escoitarnos. Moitas gracias a ti, sobre todo polo tono, pola forma que é a correcta e evidentemente cando chegue meu turno respostaré a todo encantada e sobre todo para que se escoite o que parece que non se transmiteu despois de unha reunión aquí.
pero, bueno, o vou a explicar, a ver se todos, de unha vez, podemos entender. E, bueno, vamos a darle turno a los demás partidos políticos. Si queres, podes o quedarte aí ou volver ao teu sitio, como prefiras. Prefiro volver ao meu sitio. Vale. PSCT, por favor. Bueno, pois boa tarde. Eu, ao contrario que a Silvia, que a plataforma, considero que a convocatoria deste pleno extraordinario considero realmente un fracaso do equipo de goberno. Creo que realmente habería ou teríamos que ter convocado, teríades que ter convocado dende o equipo de goberno unha reunión para mobilizar a poboación, como se fixo cando foi o tema de Toisal, como se fixo cando foi o tema da pirotecnia en Solláns, con maior ou menor éxito, que podemos decir además que foi con gran éxito, alertar a poboación de que isto iba a pasar e deixar en mans da poboación a decisión de si isto era grave para eles ou non. Aquí é verdade que non se ocultou, porque é un documento de exposición pública, pero tamén é certo, e todos o sabemos, que non estamos mirando Doga todos os días e, por tanto, isto, cando chegou, xa estaba moi avanzado. Eu creo que se tería que ter feito de outra forma e convocar primeiramente a veciñanza da zona afectada, como se ten feito en outras ocasións, e, baixo o meu punto de vista, relaxaría e rebaixaría moito a tensión para con estas persoas desta zona. Ben, por outra parte, bueno, intúo que o argumentario da alcaldesa vai ser o mesmo que se deu no último pleno, que é unha cuestión totalmente da Xunta e que é unha cuestión legal e, efectivamente, e hai que remontarse a Toisal tamén, cando estábamos na loita coa plataforma da Casa Longa, no ano 2023, nunha lei que se chama de, bueno, lei de acompañamento dos orzamentos, para quen tampouco este todo o día mirando as leis, é unha lei que se aproban os orzamentos e se mete, por decirlo así vulgarmente, un batiburrillo de cambios, e en este caso un batiburrillo de cambios na lei do solo, que foi o que permitiu no ano 2023 que este tipo de actividades industriais pasaran a ser en solo rústico, ¿no? Porque hasta entón eran solo actividades gandeiras, agrarias, é dicir, estaban moito máis restringidos. Pero, efectivamente, esta lei que non foi debatida, porque vai na lei de acompañamento dos orzamentos, non se debaten os orzamentos, non se debaten estes epígrafes que se modifican, aprobouse así naquel momento como coladeira, ou así xa o víamos, e agora están empezando a agromar, e non serán os únicos que agromen por todo o país, este tipo de conflictos, porque o que non parece lóxico é que esa lei non determine ni siquiera un radio de proximidade de vivendas, por exemplo, que eu sei que é moi difícil coa xeografía galega non ter unha casa a mellor a 200 metros, pero a 50 metros o mellor parece de sentido común que sí que teña que haber unha radiación ou unha especie de rango deste tipo de ubicacións con respecto a vivendas ou a núcleos de poboación. Esta lei non xorde por xeración espontánea, esta lei xorde porque aproba un partido político que é o Partido Popular, cos votos do Partido Popular, e, por tanto, esta lei tamén é susceptible de ser cambiada, non é unha lei inamovible. Por tanto, o Partido Popular non pode xogar aquí a dicir que es que es de la Xunta, non podemos hacer nada. Home, podemos dar pasos no sentido de que esta lei nos está empezando a dar problemas no territorio. En concreto, no Concello de Teo temos un moi grave. Como temos este problema moi grave, e efectivamente é unha competencia da Xunta de Galicia, e entendo que o Concello de Teo non é un axente moi activo na decisión, porque efectivamente a avaliación ambiental ven da Xunta de Galicia, como ben dixo a plataforma, sí que creo que hai unha serie de aspectos que, se o Concello tivera vontade, se poderían mirar, non quedarse ali dicindo non podemos facer nada. Porque me remonto a cando foi o da Casa Longa e que se mirara ata os ruídos que iba a facer aquelo, e que lle deramos voltas por todas partes, porque que non se podía con Altri, non se podía coa pirotecnia, non se podía coa Casa Longa, e isto só se vai parar coa movilización cidadá, e isto un goberno responsable ten que decilo. Se nos viene algo moi gordo, preparádevos, porque isto só paramos con movilización cidadá, e eu con vos, porque eu tampouco quero que isto se implante aquí. Esta sería unha forma coherente e lóxica, se realmente queremos que isto non se implante, de dicirlo ou de trasladarlo á cidadanía. Porque, insisto, legales eran moitos proxectos hasta que se pararon coa presión veciñal. Creo que as peticións que plantexa aquí a
plataforma, si se vai a comprometer a defender a veciñanza, isto non pode implicar sentarnos a dicir que é unha competencia da Xunta, porque a Xunta tamén sodes vos. É dicir, a Xunta goberna o Partido Popular que é o mesmo que goberna en Teo. E, ademais, non se pode estar 3 anos dicindo que este goberno si sabe interlocutar coa Xunta, que os outros éramos parvos e non sabíamos, que vos sí que sabedes interlocutar coa Xunta, e cando hai que interlocutar coa Xunta, es que es de la Xunta, non podo interlocutar con la Xunta. Eso sí que é unha incoherencia moi grande. E eso sí que non é de recibo e non está sentando ben. Ben, a veciñanza, eu creo que os motivos que se expuxeron aquí son de sentido común, ninguén o querería ao lado da súa casa, ese machaque, como el vecino del cuarto permanentemente en obras, non machacar ese residuos sólidos, ese PO en suspensión, e a alcaldesa non pode vir aquí a dicir 20 veces, como no pleno pasado, que la ten unha peor en frente da súa casa. Deixe de vitimizarse en este proceso, porque eso tamén joroba, e realmente aquí hai unhas vítimas que son os veciños da contorna desta planta. Bueno, María, por puntualizar, ti xa estás dando por feito, se ve que non escoitaste moito o que dixe no pleno pasado, que non fixe xestións e que non falei coa Xunta. Error. Punto número 1. Punto número 2, vouche recordar, xa que falas de Casalonga, que tampouco respostástedes o mesmo que hemos feito aquí, por estrategia. A diferencia é que a nos acusan de procrastinar, de non facelo. Agora desgranaré na miña intervención por qué, pero con documentos, non de decir cuestións, pois así, lanzarlas ao aire. Evidentemente, se se pudera cambiar a lei, que aí vamos a estar de acordo, evidentemente, eu sería a primeira e a lo mellor xa o trasladei. Igualmente decirche que neste proxecto non hai irretroactividade. Que quere decir eso? Xo explico. Que non aplicaría tampouco a isto, aínda que agora mesmo se mudara a lei. Pero bueno, eso por puntualizarte, porque despois non va a haber outro turno. Por lo tanto, voceiro do BNG, por favor. Hola, boa tarde a todos e a todas. Primeiro, agradecer á presidenta da plataforma a intervención en representación de toda a veciñanza afectada e agradecer e animar a todas as persoas preocupadas por esta situación a que defendan os seus dereitos como están a facer estas persoas. Por parte do BNG, sí que intentaremos colaborar en todo o que estea na nosa man para evitar que esta planta se faga realidade no lugar onde se pretende. Agora ben comezando, sí que vou facer antes de comezar co que teño preparado unha pequena puntualización co tema das camisetas, como ben decía a presidenta da plataforma, nos pedímolas. O sea, está ben que lle dé as gracias polo aviso, pero nos pedímolas, vostedes tamén as poderon pedir. Bueno, solo por puntualizar, despois falas e non che vou interrumpir, pero eu estuve falando precisamente porque é unha anomalía que eu me dirixe a eles, pero en aras de que a lo mellor descoñecen o funcionamento, me comuniquei con eles para que solicitaran a súa intervención aquí no pleno. Podían haber comentado das camisetas, nada máis. Pode continuar e non vou interrumpir máis. Bueno, gracias. Despois, bueno, tamén comentar que está ben que diga o do pleno extraordinario que se convoca ás 8 da tarde, en ningún sitio ben escrito que os extraordinarios teñen que ser pola mañá, entón tampouco é un favor, é algo mínimamente de deferencia, pero vale. E, bueno, xa para comezar un pouco, o que está a acontecer con este proxecto de instalación do Centro de Xestor de Residuos da construcción e demolición entre as aldeas de Feros e a Torre non só é un conflicto puntual, é unha cuestión de modelo de concello, de respecto institucional e de defensa do rural. A primeira pregunta que compre facerse é clara. A actuación do Goberno municipal e o da alcaldesa até agora neste asunto é o exemplo de como vai actuar o Concello no futuro ante situacións semellantes noutras parroquias. Vai volver poñerse de costas a veciñanza cando estea preocupada por algún asunto? Vai mirar para outro lado para non incomodar aos seus? Hai algo que non admite discusión. Todas as persoas que viven en Teo teñen dereitos. Todas, sexan ou non votantes do seu partido. E vostede non pode usar o altafalante que lle dá ser a alcaldesa de Teo para deslegitimar ou sinalar a quen expresa preocupación polo seu presente e polo seu futuro. Aínda que vostede non o crea, as persoas pensan e pensan por si mesmas.
insultalas insinuando que actúan auditado e non se sabe quen, a quen retrata a vostede. Nesta plataforma hai veciñas e veciños de todas as cores, e iso sei no ben porque estuve fora falando con eles hai un rato. Seguramente tamén hai votantes seus, e digo seguramente porque algún tamén o coñezo. Están indignados, porque vostede os ninguneou e tratou de criminalizar as súas demandas xustas. Por qué? Pois porque se dá a casualidade de que tamén hai veciños e veciñas nestas aldeas pois que non son da súa corda e tamén son recoñecibles. E vostede pretendeu enlamar todo dicindo que isto era todo unha manipulación e un couso politizado e non sei cantas cousas máis. Está a radio que se poden descargar os podcasts. Pois non, señora alcaldesa, nesta plataforma non hai ningún partido político, polo menos que eu saiba, o meu non está, ni ningún sindicato tamén que eu saiba. O que hai son veciños e veciñas e están bastante enfadados. De onde ven o seu enfado e a súa preocupación? Que isto é o importante? Pois é moi sinxelo e perfectamente comprensible. Pois da pretensión de instalar no medio das súas casas unha actividade xeradora de pó, ruído e tráfico pesado. Da falta de información e transparencia por parte do Concello, que nin sequera avisou a veciñanza. E da sensación de abandono institucional ao ver que o seu goberno municipal e, sobre todo, a súa alcaldesa, pois non defenden con claridade os seus intereses. Porque, señora alcaldesa, o que se percibe é que vostede está máis preocupada polo xogo político que por exercer como alcaldesa de todos e de todas. E iso leva inevitablemente a unha pregunta incómoda. A quen defende vostede realmente? Vostede afirmou que o Concello non emitiu informe no procedimento ambiental para non prexudicar a veciñanza, pero esta explicación é difícil de soster. Renunciar a exercer unha competencia municipal non protexe a ninguén. Ao contrario, deixa a veciñanza sen defensa institucional. Ou é que realmente o que non quería era perxudicar a empresa? Ou quizáis non quería perxudicar os seus compañeros de partido na Xunta? Pois vostede presume moito, e o levamos dicindo moito tempo, que sabe cando e a quen. Pois non anda sempre paseando concelleiros por aquí? Por que non lles pide que veñan dar un paseo ao redor de onde está a planta e se pretende instalar a outra? E de paso, xa que veñen, o mellor facemos como cando ven o rei, cando estaba o señor Fraga aquí, e lle arreglamos as beiras rúas e lles poñemos o saneamiento, que leva paralizado 2 anos. Pois estaría todo moi, moi ben. E, bueno, mellor que non chova, porque senón igual quedan os coches aí atascados. E o importante aquí é falar tamén de infraestructuras viarias, como dixo o presidente da asociación, porque as pistas de acceso ao terreo onde se pretende instalar a planta pois non están preparadas para soportar este tipo de tránsito continuo. Quen vai asumir o custo do deterioro? O Concello, entendo. O sea, todos os veciños e as veciñas. Pois está ben a cousa. Ou se vai exixir responsabilidade á empresa por usar as pistas e por destrozalas. Bueno, o máis importante aínda, como se vai garantir a seguridade viaria nunha contorna onde conviven vehículos pesados, con acceso a vivendas, tránsito peonil e rapaces nas calzadas, nun sitio onde non collen un camión e un coche de lado? Pois, señora alcaldesa, a veciñanza de Ceros, de Raxó, da Torre, bueno, entendo que de todo Cacheiras, o que están a dar é un exemplo de responsabilidade e compromiso co seu territorio. Está mobilizada para defender a súa saúde, a súa calidade de vida e a súa forma de vida no rural. Iso non merece desprecio nin descalificacións. O que merece é escoita, respecto e política de altura. Gobernar non é evitar conflictos nin silenciar voces críticas. Eso dáselles ben. Gobernar é dar a cara, escoitar a xente e defender o interese xeral por riba de calquera outro. Por iso, hoxe, o que se lle pide é claro, que rectifique o ton e respecte a veciñanza mobilizada, que asuma un papel activo na defensa dos intereses das persoas afectadas e que actúe con responsabilidade para evitar que este proxecto se desenvolva nun lugar claramente inadecuado. Porque o que está en xogo non é só unha planta de residuos. O que está en xogo é o modelo de concello que queremos ter e que valor lle damos ao noso rural e á nosa forma de vida nas aldeas. Grazas. Bueno, pois moi ben, voceiro do BNG, vostede mesmo xa se contesta, se autopregunta, se contesta todo. Non fai falta que o diga, dito tamén por propios veciños tanto de Feros como da Torre. Nos desto non queremos saber porque nos estamos preocupados por esa planta, a igual que a alcaldesa. Agora desgranaré na miña intervención con documentos oficiais porque non se respostou clarísimamente. Non quedará dúbida ninguna, o aseguro. Despois, queda claro quen defendo. Lóxicamente aos meus veciños, pero hai unha cousa que se chama lei. Eu sei que é difícil de entender, porque hai moita xente que cree que está por enriba da lei. E a mí me gustaría, e xa non sei como dicir, porque xa o dixen públicamente, en toda parte e lugar, que se fora por esta alcaldesa e por este equipo de goberno, eso non se instalaría aí.
máis aló de que leve 20 anos facendo xa un desenvolvemento industrial, que tamén, insisto, lle ofrecín unha parcela, yo digo públicamente, no polígono industrial, esta alcaldesa. Tanto a él como ao resto de veciños que son empresarios aquí en Teo e aos que queren venir aquí a establecerse. Pero concretamente estamos falando desta empresa e estou dicindo o que eu fixen. Evidentemente, unha cosa é o que eu quero, espero e desexo e outra cousa moi distinta é os dereitos que teñe o empresario, que non llos podemos coartar, porque entonces non sería unha democracia, evidentemente. Que a mí me gusta que eso vaya aí? No, para nada, absolutamente para nada. O digo alto e claro, o dixe no pleno pasado, o dixe nos medios de comunicación, o dixe aos veciños que quixeron vir. Eso é inapelable, eso é así. Pero, que propón o BNG? Quitarlle os dereitos? Eu estou suxeta a responsabilidade xurídica, Eso é inapelable. E ese suelo, nos guste ou non, está calificado como rústico, non como se está a dicir aí, desgraciadamente, residencial. Non é residencial. E iso non o digo eu, o dio Peixón de Teo, que é de 2010. Se estudiamos todas as vías posibles, si podíamos utilizar o Peixón noso para que non se instalase eso aí, non por la transitoria primeira. Pero, bueno, na miña intervención, que virá ahora, clarexaré todo. Voceira do PSOE, por favor. Antes de seguir o paso, se me permitides un segundo, porque sí que é certo que vostede ao principio comentou como iba a funcionar o pleno, pero tamén quero que quede manifestamente claro que non se está respetando, porque vostede dixo que interviñamos unha vez cada un e logo interviña vostede ao final, e nos está intervindo constantemente. Non só temos un turno de palabra, vostede vai ter 3 ou 4. Non o considero xusto. Dito cal, podemos continuar. Sí, pero bueno, como ti dicías, en ningún sitio está escrito que teña que ser de mañá e en ningún sitio está escrito como teñen que ser as intervencións. Vale? Voceira, disculpe, de PSOE. Boas tardes a todas e a todos. Para comenzar, quería puntualizar que, efectivamente, e agradecer o horario, cando solicitamos a convocatoria deste pleno, como sempre solicitamos que se faga en horario de tarde, horario a partir das 8, que é moito máis doado para todos asistir, tanto para os veciños como para os concelleiros. Por tanto, agradecemos o horario que xa solicitamos en máis ocasións. E comenzo entonces. O Grupo Municipal Socialista considera que a instalación da planta de residuos en Feros é unha aberración urbanística e unha aberración social. Concordamos totalmente cas peticións dos veciños e parécenos totalmente surrealista o informe favorable de Medio Ambiente e solicitamos a este Goberno que tome as medidas oportunas para a súa rectificación. Cando hai vontade política, hai posibilidades e cando esta vontade vai acompañada do peso da veciñanza, hai posibilidades. En canto ao seu grupo de goberno, queremos decir que cambian de postura vostedes según a posición na que estean, en goberno ou en oposición. Todos nos temos que acordar do tema Toisal, porque nos afectou a moitos de nós moi directamente. E falaban vostedes en ese momento de que se guardaba información, que había oscurantismo por parte do goberno, etc. O mismo está a pasar ahora mismo, pero no lado contrario. Seguimos preguntándonos todos por que non se informou a veciñanza da instalación desta empresa. Estamos seguros de que se a Xunta non fose do seu partido, estarían agora todos vostedes detrás da pancarta. Vou aproveitar para recordar unhas manifestacións de hemeroteca do seu partido respecto á planta de Casalonga, no ano 2018, cando vostedes eran oposición. Decía a señora Paula Prado, el PP asegura que la planta de residuos de Teo se evitaría con un informe de incompatibilidad de la alcaldía. Paula Prado solicita que el concejal de urbanismo o el alcalde emitan un informe de incompatibilidad urbanística por su proximidad a las viviendas de la zona. ¿Por qué non o fan agora? Ya en el 2018, el PP valoraba crear una iniciativa solicitando a la Xunta una modificación o regulación para evitar que estas instalaciones se ubiquen cerca de las viviendas y mantengan unas distancias mínimas de las mismas,
Prado decía que a maneira de dar carpetazo ao asunto era ese, informe de incompatibilidade urbanística. Seguimos con declaracións do PP en xullo de 2020. Ante o problema de Casalonga, o PP defendía a unidade dos veciños e veciñas e de todos os grupos políticos. A unidade fai a forza, efectivamente, e entre todos conseguiremos logros. Pois animámola a que faga o mesmo agora, que se una a todos os grupos políticos e ao movimento veciñal e evite o desastre que pode causar a ubicación da planta de residuos en Cacheiras, porque aínda estamos a tempo. A instalación desta planta en Feros é aberrante, volvo a repetir. É imposible que se controle a actividade destas características. Non se pode mezclar o uso industrial co uso habitacional. Non fan falta informes, é de lóxica e de sentido común. E vou a recordarlle tamén por casualidade a postura do alcalde do Concello de Abadín, tamén do Partido Popular, ante o proxecto dunha planta de biometano no seu concello. Tamén decía o mesmo, que non tiñan ferramentas para loitar contra a planta de residuos. Entendemos que hai medidas legales e administrativas que o Concello de Teo pode activar se tivese vontade política de protexer o entorno e os veciños e veciñas de Cacheiras. Podería emitir valoracións negativas por motivos medioambientais ou accesos inadecuados ou cambios e modificacións no proxecto orixinal. Podería frearse a concesión de permisos de obra mentre se tramitan cambios normativos, unha medida que xa foi aplicada en outros concellos. Podería alterar as normas subsidiarias para restringir este tipo de usos en determinadas zonas. Establecer un límite de tonelaxe nos camiños públicos, si é que non existe xa, como todos pensamos, e non se está cumplindo, que dificulten o tránsito de camións necesarios para a planta. Calquera destas medidas podería ser aplicada se houvese vontade política pola súa parte para evitar a instalación desta planta tan perxudicial para os veciños de Cacheiras. Hoxe, na visita da Concelleira de Vivenda, falaban vostedes, e se lles enchía a boca, de Galicia calidade. Empecemos por calidade no entorno das nosas vivendas. Organice unha visita da Conselleira a Feros e fale alí de Galicia calidade. Falaba tamén vostede de atraer veciños ao Concello, para que o Concello medre. Pois esta non é a maneira. Comece por manter a poboación que xa temos, porque a instalación desta planta de residuos en Teo non fai medrar, sino que a poboación perxudicada terminará marchando. Nada máis. Moitas gracias, voceira. Bueno, decir o que dixe fai 5 minutos que non debeu de estar vostede atenta. O que se cambie a lei, agora mismo, non tendría retroactividade. Desgraciadamente. Eso para empezar. Despois, agora vou a falar eu, despois lle pedirei ao técnico do Departamento de Urbanismo que fale e que intente respostar, bueno, que fale técnicamente que é o que ten que facer. Si esa carretera soporta o novo tráfico, o teñen que decir os técnicos, non a alcaldesa ni nos políticos. Eso, evidentemente. Despois, por contestar á presidenta da plataforma, a futura plataforma, quero decir, as súas cuestións, o Concello está máis que comprometido. E agora o vai a ver vostede. Outra cousa é que a lo mellor, pues, bueno, non lles guste o que fixemos ou non queran escoitar, porque, bueno, xa se sabe que non hai peor sordo que o que non quere escoitar. Non estou dicindo que sexa o caso, pero, bueno, eu me vou explicar e, además, agradecería que aquí houbera máis xente, máis dos que están aí fora, para que pudieran escoitar as miñas respostas, as miñas explicacións a todo, porque todo, xeralmente, soe ter unha explicación. Salvo que se hubiera procrastinado, cosa que agora que non pasou e que vou a demostrar, evidentemente. Tamén dicir e puntualizar que o pleno pasado estuvo aberta esa porta, de feito hubo vecinos que suberon, que baixaron e demais. O digo porque, bueno, que quede claro. O Concello sempre actúa con rigor, sempre, porque ademais non pode ser de outra forma. Eso, me gustaría que determinadas apreciacións que non son de recibo non se efectuasen, porque pode levar á confusión. E iso non é así. Unha administración pública que se precie sempre actúa con rigor. O das estradas, volvo a decir o mismo, eso terán que determinar os técnicos, non os políticos.
Pois ben, a pesares do que se poda decir ou incluso insinuar, algúns por descoñecemento, por eso me gustaría que aquí houbera máis veciños todavía, e outros interesadamente, este equipo de goberno sempre estuvo e estará do lado dos veciños. Así, insisto, como vou a demostrar agora mesmo, a verdade só ten un camiño. Deixar claro que tivemos unha xuntanza con algúns veciños, recuerdo a Javier Arca, que está ademais entre o público, Jesús Freitas, o señor do Pazo, bueno, veo a varios dos que estuvechedes por aquí, varios dos que agora conformades a futura, ou ides a conformar a futura plataforma. A eles, a vos, se vos explicou perfectamente e clarísimamente a situación. Aparte deso, vou a desgranarlo aquí outra vez e de verdade que agradezco moitísimo, por eso quise facer un pleno extraordinario, non meterlo en un punto na orde do día, do vindeiro pleno, sino quería aquí clarexar diante de todos, é unha cuestión preocupante e é unha cuestión, efectivamente, con la que en muchos puntos estou totalmente de acordo. E esta alcaldesa en deixamais dixo que non. Esta tramitación efectivamente é autonómica, eso non o podemos obviar e además é inapelable. E non o digo eu, o di a lei, quen determina quen ten as potestades é a lei, non a alcaldesa de Teo. Iso, como digo, é todo demostrable. Ao Concello de Teo o que se lle solicita dende a Administración Autonómica é, dentro do expediente, un informe de viabilidade urbanística, que coa lei na man só podemos facer un informe favorable. Vou a ler o artigo de seguido, artigo 35, apartado M da Lei do Suelo de Galicia, que demostra o que estou a dicir, que tiñamos que contestar sí ou sí favorablemente. Polo tanto, non é deixación de funcións, como algunos están dicindo todo o día, algún guerrero do teclado que anda por aí todo o día contando cuestións que evidentemente descoñece, non quero ver mala fe, pero foi por estrategia. A lei, o artigo, di, artigo 35, usos e actividades en suelo rústico, do suelo que estamos a falar. O apartado M, como dixe, fala, cita entre outras, instalacións e infraestructuras hidráulicas, de telecomunicacións, producións, almacenamiento e transporte de enerxía, gas, abastecemento de auga, saneamento e xestión e tratamento de residuos, públicas ou privadas. Continúa o artigo, isto podedes, xa digo, lei de... Usted non pode intervenir. Sí, o acabo de leer, pero la próxima vez... Sí. Sí, sin ningún problema. Agua, saneamiento e xestión e tratamento de residuos públicos ou privados, sempre que non impliquen a urbanización ou transformación urbanística dos terreos por los que discurren, o cal se cumple. Que non pode falar, por favor, Javier, non quero votarlle, pero... No, escoite, é mellor. Gracias. É mellor porque non pode, senón entonces todo o mundo quería falar. É por unha cuestión de orden. Vale? Bueno, non fai falta que se vaya para nada, que eu quero que se quede aquí a escoitar o que vostede xa sabe. Algúns grupos e organizacións están intentando deixar o Concello como que procrastinamos e facemos deixación de funcións, o cal non é certo. É unha falacia, pero hai moitos interesados en empañar a verdade. Efectivamente, como dicía, non contestamos por estrategia pura e dura. E vou non demostrar aquí e agora, recibimos unha reiteración da Xunta de Galicia de petición, unha comunicación oficial, que di o seguinte. É unha carta oficial que vou colgar nas redes, para que ninguén pense que hai nada que ocultar.
Xunta de Galicia, Consellería de Medio Ambiente, Cambio Climático. Asunto: reiteración da solicitude dun informe no procedimento de avaliación ambiental simplificada. A presidenta decía, se chama así e non estamos de acordo. Es que o proxecto chamase así, por eso pusimos no pleno. Proxecto: Centro Xestor de Valorización de Residuos Non Perigosos na parroquia de Cacheiras. Promotor Excavaciones Midón, Sociedade Limitada. Bueno, como os Vox Populi, o podo decir que isto é unha carta pública. Localización, Concello de Teo, clave, eso non fai falta que o diga. Bueno, o 18 de 12 de 2024, dentro do procedimento de avaliación de impacto ambiental simplificada do proxecto arriba indicado, solicitámoslle o informe establecido no artigo 46.1 da Lei 21/2013, do 9 de decembro de avaliación ambiental, BOE número 296, de 11 de decembro de 2023. Transcurrido o prazo na dita norma, sen que se teña recibido a resposta, reiterámoslle a solicitude para que no prazo de 10 días hábiles emita o seu informe. Lembrámoslle que a falta de informes das administracións públicas afectadas podería supoñer que o órgano ambiental tivera que finalizar o procedimento co arquivo das actuacións. Eu creo que queda bastante claro por que non se respostou. Porque aspirábamos a que se arquivara o expediente. De acordo co arquivo, sigue, 47.c da mesma norma, sempre xuicio de que o promotor podera reclamar a administración competente a emisión do informe, a través do procedimento previsto no artigo 29.1 da Lei 29/1998 do 13 de xulio da xurisdicción contencioso administrativa, BOE número 167 do 14 do 7 de 1998, Subdirección Xeral de Avaliación Ambiental. Por eso o Concello non resposta. Aparte de que non é o único, lle podo falar aquí, estos son documentos públicos que calquera o pode descargar. Concello de Melide, gobernado polo BNG, proxecto de valorización de residuos non perigosos nas instalacións existentes. Non contesta. Concello de Moeche, o mesmo. Non goberna o BNG. Quen goberna? Bueno, pois en Melide, o PP no... Na Arzúa, bueno. O Grove, que sí que gobernades. O Grove, tampouco resposta. Muras, tampouco resposta. A ver, o que quero decir con isto es que eu entendo que vos non tedes por que saber isto, pero os veciños que sí que viñeron se lle explicou. Se lle explicou, ademais, polo técnico do Concello, porque eu o expliquei, pero eu podo entender que a lo mellor vos, como desconfiades que son unha política e a lo mellor non son da vosa corda ou que vos que eso eu entendo perfectamente e non teño nada que dicir, pero vos lo está contando un técnico, polo amor de Dios. Bueno, vostedes además na plataforma teñen varios funcionarios, que esos funcionarios evidentemente saben como funciona todo, pero bueno, vamos a seguir. Isto mesmo de non contestar a petición foi o que se fixo tamén polo anterior equipo de goberno cando a canteira de Casalonga. O que pasa é que se nós non respostamos é porque procrastinamos, pero cando o fain alguén do Partido Popular ou da dereita é que non, é que procrastinaron, pero se o fai a esquerda, non, está todo perfecto. Eu xa dixen por activa e por pasiva que ofrecina ao empresario unha parcela. E volvo a insistir, e o digo alto e claro para que o quera escoitar, evidentemente. Esta alcaldesa e este equipo de goberno non quere eso aí. E o podedes preguntar ao propio empresario.
De feito, foi convidada a varias reunións que tiven donde manifestaba que se iba a desenrolar o polígono industrial, cousa que estamos facendo e que está aprobado o plan e que sería o lugar idóneo. Xa dixen, el ten os seus dereitos. Pero el, evidentemente, ten os seus dereitos e nin a administración autonómica ni a administración local poden coartar esos dereitos, porque hai unha cousa que se chama xusticia e hai unha cousa que se chama tribunais. Por lo tanto, volvo a repetir, ni esta alcaldesa comete ilegalidades por la Xunta de Galicia, ni a Xunta de Galicia as vai cometer por esta alcaldesa ni por ninguén, porque xa solo faltaría. Igualmente, volvo a contar o que contén esa xuntanza de veciños. Eu mesma fixen saber a consellería implicada que eso non me gustaba nesa ubicación, que non me parecía axeitado. Pero eles, evidentemente, contestaban o que eu xa imaginaba, que eles teñen que aplicar a lei, que non lles queda outra, que a lo mellor a eles tampouco lles encanta, pero os políticos, que o entenda todo o mundo, non facemos os informes técnicos. No, señor, os fan os técnicos, que para eso están. E dá igual que goberne a Xunta o BNG, que goberne a Xunta o PP, quen goberne. O fan os técnicos. E, por certo, técnicos que firman e que están xuxetos a responsabilidade xurídica, o mesmo que eu. Insisto, na plataforma hai varios funcionarios que deberían de saber que isto é así. Non nos fa ni o conselleiro, ni o presidente, ni a alcaldesa, no. E, bueno, sinceramente, o preocupante é que están tirando contra os seus propios compañeros, que son os que emiten esos informes e aplican a lei. Vamos, que é unha obriga e deberían de saberlo. Outra cousa é que queran confundir. Isto todo, insisto, explicamos aos veciños que viñeron ese día ao Concello. Eses mesmos, que, bueno, como decía, conforman hoxe a plataforma, oye, que é moi lícito, cuidado, é moi lícito, eu de eso non estou dicindo absolutamente nada. De feito, recordo que o señor Freitas, que non sei se está por aquí, al rematar a reunión, como venía un pouco nervioso, me pideu disculpas por las formas en un primer momento, e, lóxicamente, eu entendo, son cuestións, oye, que está a túa casa aí e que eu as comparto, evidentemente. E me dixo textualmente, e algún outro tamén, que ahora entendían por que non habíamos contestado. Que ahora o entendían. De feito, os deixamos a porta aberta para todo o que poiderades necesitar. Alguén manifestou, imos a coller un abogado, e nos dixemos, oye, pois o que necesitedes, aquí está o Concello de Información e estamos a disposición, pero a situación é esta. Está moi ben vir ahora cos mundos de Yupi e decir, si fixeras un informe, vamos a ver, calquera sabe que un informe, cando hai unha norma suprema, é a que aplica. Pero, bueno, eso explicará mellor o técnico que a min. Con respecto ao intento de culpabilizar ao Concello de que non se sabía nada e de que era culpa nosa, como pode ser de dominio público? Como podía ser de dominio público nas 13 parroquias? Nas 13. Aquí vou a sacar tamén falo de Luou, de Lampai, o sea, das 13 parroquias. Aquí tedes un exemplo do que digo. A plataforma de Casalonga, o 29 de decembro de 2024, avisaba en redes. Publicouse, ademais, tal e como reza a norma no período de exposición pública. Na páxina do tramitante, no DOGA, periódicos, non se pode engañar a todo o mundo todo o tempo. Aquí teño esta captura que todavía sigue colgada da plataforma de Casalonga, donde di, temos coñecemento dun novo proxecto de planta de tratamento de residuos en Cacheiras, en exposición pública ata mediados de xaneiro de 2025. Deixamos aquí toda a información. Aquí está todo. No, isto non é a web do Concello, pero eu non son o tramitante. Bueno, usted non está no uso da palabra. Igualmente, decir que é curioso que non o sabía ninguén,
Pero aquí a plataforma Casa Longa limpia de residuos, si vas, o sigue o BNG de Teo, aquí está, estos que no sabían nada, o sigue o PSOE de Teo, y bueno, son de Teo, pero que ti ahora eres reconvertido a PSCT. Bueno, está claro que no podes falar, non podes falar. Evidentemente, vos ten cuidado co que diga e ciñase a usar falar no seu turno. Guarde as formas. Eso por un lado, porque aquí ninguén sabía nada. E a mí todo o mundo me falaba do tema, non entendo nada, incluso os propios partidos. Bueno, acabo de demostrar que evidentemente se sabía. Polo tanto, queda claro, sobre todo, por que non se respostou por estrategia, e por intentar non prexudicar aos veciños. Bueno, vostede pode ter a súa opinión, que eu a vou a respetar, pero queda acreditado que ademais era de dominio público. Es que o sabían en toda parte e lugar. Doutra banda, temos outro intento do Grupo Municipal Socialista, que se reunieron, me chega un WhatsApp que leí no pasado pleno, donde unha persoa me alerta e me di xa non chegaba co que van a implantar, sino que por enriba de todo, ahora veñen os camiones de lixo aquí. Eu dixen, pero como? No, eso non é certo. Sí, sí é certo. Reuníme, bueno, lle decía a outra persona, reuníme cos socialistas de Teo. Bueno, o pliego de contratación, que o leí no pasado pleno, pero que vou a volver a facerlo porque creo que este tema ten que quedar o suficientemente claro, desminte totalmente iso. E non só desminte, seno que falaron dunha ubicación provisional e agora mesmo teñen un baixo en alquiler con aparcadoiro para os vehículos dos traballadores, que era o que falaba o pliego. Os camións de lixo, van a Santiago de Compostela. Vou a ler o pliego, que tamén é público, ven en castelán. Punto 11.9. El contratista deberá adscribir al servicio unas dependencias adecuadas y suficientes donde albergar, entre otros, la oficina de administración, el almacén, aparcadoiro de vehículos, aquí no dice camións de lixo, vestuarios para o persoal, etcétera, para la prestación del servicio ubicadas en el término municipal de Teo. Era una oficina de información con un apartado para que se cambiaran os traballadores, bueno, por aquelo do tempo, de non perder máis tempo, bueno, por outro tipo de, isto agora aquí no cifra, e os vehículos dos traballadores. Pero lo que sí que é preocupante de todo é que nesa mesa estaba unha concelleira do PSOE que votou en todas as mesas a favor. E o preocupante é que pensaba que eran camións de lixo e vota a favor. No, eran vehículos dos traballadores. Sí se vota. ¿Se vota o no se vota? Claro, ti emites un voto en contra si no estás de acuerdo. Bueno, hombre, pero si ha habido votos particulares. No me discutas. Claro, claro, que sí, que se emiten votos particulares. Son cousas distintas, non entendemos para nada. No, sí, ti sí que o entendes. Bueno, isto en resume é o que a verdade esconde. Que trasladábamos unha mensaxe que non chegou aos veciños. Por eso este pleno, para que se escoite todo o que temos que dicir. No dialogue, por favor. Por esta alcaldesa, e o volvo a repetir, por si non quedou suficientemente claro, non se implantaría ese xestor de residuos inertes nese núcleo, nin en ninguna parte que non fora o polígono, ou bueno, unha ubicación que fora axeitada, que para mí sería o polígono industrial, que para eso o estamos desenrolando. Pero esa é unha cousa moi distinta. O que eu quero, espero e desexo entra en confrontación polo que se ve co que os técnicos da Xunta de Galicia pensan, que son os que emiten os informes. Tamén hai que decir que o promotor preguntou directamente en urbanismo
a sabendas que se estaba desenrolando ese polígono, porque o sabía de viva voz pola alcaldesa e estuvo aquí en 2 reunións que hubo públicas para esa parcela, igual non tiñamos que haberle dito o persoal de urbanismo que efectivamente que a día de hoxe, en 2024, non había todavía desenrolado, non estaba desenrolado o polígono industrial. Estaba aprobado el plan inicial e estamos en empezamos agora con las expropiacións. Pero claro, ninguén ten a culpa do que se tardou en desenrolar. E que quede claro, igual que no pasado pleno, o que acabo de demostrar, o Concello está cos seus veciños. Outra cousa é que vostedes, agora e sempre, pensen o que pensen, que eu o vou a perdonar, o vou a respetar, evidentemente. Tú eres surrealista, sí. Entón, nós estamos cos veciños, non coas politizacións. E non vou a decir cousas que me chegan de vamos a por Lucía, temos Lucía para rato. No, eso xa non vou a entrar en eso. As voces que teño, que están dicindo por aí que son todopoderosas, a mí me encanta o poder que me atribúen, e eu non digo que fora desinútiles, digo que non pedías, que é cousa distinta. Que é cousa moi distinta. Evidentemente, volvo a insistir, si tivera ese poder, ni eu tampouco tiña unha ferralla, que además non son inertes. Por certo, clarexar, isto sí porque me preocupou. O amianto, que xa o escoitei tamén en radio, tiene un tratamento especial, va a plantas especiais, non vai. Non. O sinto, pero non. Pois eu tampouco tería eso na miña urbanización, que aí sí que non son inertes. Pero claro, teñen os seus dereitos, nos guste ou non. Non por favor, Javier. No, tiña de quédate escoitar que está ben. Tiña des 10 minutos o non mire o reloxo, deixei falar todo o que queríades para manifestar o que non podes dialogar. Tersiversa o que queiras, non podes dialogar. A día de hoxe, eu creo que sí. A día de hoxe, teño aquí un certificado que acredita que non temos ninguna solicitude. Falo do Concello de Teo e a día de hoxe. Que non temos ni solicitude de título habilitante, nin solicitude de desenrolo de actividade relacionada con esa xestora de residuos a día de hoxe, por parte da empresa da que falamos. E xa vos explicamos, a tramitación non é nosa. Non é nosa. A ti persoalmente che dixen, oxalá fora nosa, porque intentaríamos, de todas formas tamén che falei coa verdad, intentaríamos todo, pero igualmente, si a lei lle confire unos dereitos, eso chámase prevaricación e está tipificado no Código Penal. En todo caso, o que teñen que facer aquí, e vos lo dixemos, sería unha comunicación previa que, como o seu nombre indica, non é pedir permiso, é comunicar, comunicación previa. Entón, o certificado informa que, salvo erro involuntario, non consta que ao longo dos anos 2024, 25 e ata día da data, a empresa Excavaciones Midón Sociedade Limitada teña presentado no rexistro de entrada deste Concello comunicación previa ou solicitude de calquera outro título habilitante para a instalación dun centro xestor de valorización de residuos non perigosos na parroquia de Cacheiras. Dicimos este nome porque é o que ten o proxecto. Para que así conste e surda os efectos oportunos, expido presente en Teo a 8 de abril de 2027. Eu pouco máis teño que decir, que calquera cousa seguimos a disposición do que podamos axudar, non politizar, axudar aos veciños que están realmente preocupados, e agora lle vou a pedir, porque lle pedín ao titular do Departamento de Urbanismo, que fale como técnico. Por favor. Señor Soto. Hola, buenas tardes. Yo lo que voy a intentar es explicar cuál ha sido las actuaciones del Departamento de Urbanismo del Concello de Teo. Perdón.
Sí, sí. Me acerco más. Vale, perdón. Vale, y el porqué de algunas de ellas e intentar también explicar cuál es la tramitación de este tipo de actividades. Vale, la tramitación está regulada por la Ley de Evaluación Ambiental, una ley de competencia autonómica y que regula que este tipo de actividad, en base a un anexo de la ley, necesita una tramitación ambiental simplificada. Esa tramitación ambiental es previa a cualquier autorización municipal. Hasta que no se obtiene esa autorización ambiental, no se va a obtener ningún título habilitante dentro del concello. Ni siquiera empieza a tramitarse dentro de este ayuntamiento. Vale. La competencia en materia de medio ambiente lo regulan dos leyes estatales, una ley estatal y un reglamento. Vale. Deja claro que la competencia en materia de medio ambiente es del Estado y de la comunidad autónoma, en ningún caso de la administración local. La única competencia que le da a la administración local en materia de medio ambiente en el tratamiento de residuos son el tratamiento de residuos sólidos de las ciudades. Esa es la competencia municipal. Yo no creo que haga falta, pero por si acaso, la ley que lo regula, que es la 7/2002 de residuos y suelos contaminados para una economía circular estatal, dice en su artículo 12, competencias administrativas, que corresponde a las comunidades autónomas ejercer la potestad de autorizar, vigilar, inspeccionar y sancionar las actividades y producción de residuos. Por lo tanto, le compete desde el primer momento hasta incluso el control de las medidas de minoración de efectos, le compete siempre a la comunidad autónoma y no al concello. Entonces, yo sobre todo lo que voy a intentar es que cada uno tenga sus competencias y saber cuáles son las municipales. Dentro de esta evaluación ambiental simplificada hay lo que se llaman los informes de las administraciones. Y uno de los informes que regula la propia ley es el de la territorial, es decir, al ayuntamiento en el que se va a situar esa actividad. Ese informe, como no puede ser de otra forma, es un informe de viabilidad urbanística, porque el ayuntamiento solo tiene competencias en materia de urbanismo. Y ese informe, como decía la alcaldesa, y casi ya lo ha dicho ella, pero por si acaso lo voy a intentar repetir. Perdón, como decía la alcaldesa, y yo lo voy a repetir aunque sea... Vale, lo primero que habría que mirar es la transitoria primera de la ley del suelo, ayuntamientos con planeamiento adaptado a la ley 2002, que es nuestro caso, que dice que en el suelo rústico, lo voy a decir en palabras para que todos las entendamos, en el suelo rústico desaparece lo que figura en el plan y entra en funcionamiento lo que dice la ley del suelo del 2016. Por lo tanto, nuestro plan no tiene nada que decir más allá de la clasificación de suelo rústico. A partir de ahí tendríamos que ir a lo que dice la ley del suelo, y es el famoso artículo 35 de usos del suelo rústico. Y el 35M, y lo voy a leer hasta el final, ya lo leyó la alcaldesa, yo creo que no merece la pena, ¿no? Con lo que se ha dicho aquí, sí hubo una incorporación en una ley de acompañamiento de presupuestos, tal como se dijo, y se le añadió lo de públicos o privados, porque este ayuntamiento defendió, cuando pudo defenderlo, que ese artículo M se estaba refiriendo solo a actividades públicas. Pero yo ahora ya no lo puedo defender porque quien legisla, que es quien lo tiene que decidir, ha puesto públicos o privados. Y ha quedado claro. La última frase. Siempre que no impliquen la urbanización o transformación urbanística de los terrenos por los que discurren. Bueno, esto que ya se planteó en Casalonga, en La Cantera, está clarificado, por si acaso, porque sigo oyendo cosas cuando menos no muy ajustadas a la realidad, está clarificado en la Ley Estatal del Suelo. Y dice lo que son esas transformaciones urbanísticas y lo deja claro. No es este el caso. Y más aún así, por si acaso alguien lo duda, hay dos informes de la Junta Consultiva en materia de ordenación del territorio y de urbanismo. Si los quiere alguien, no hay ningún problema. Uno va al Ayuntamiento de Mazaricos y otro al Ayuntamiento de Brión, en el que deja claro lo que es una transformación urbanística y que pavimentar, dar acceso,
urbanizar una parcela no es una transformación urbanística. Una transformación urbanística es aquello que tiene un carácter integral de una zona del territorio. No es este el caso. Por lo tanto, sí es de aplicación directa el artículo M y sí que es un uso permitido en suelo rústico en la legislación gallega, con independencia de las opiniones que podamos tener cada uno. Vale. Cuando se nos pide el informe de viabilidad urbanística, teniendo claro esto, teniendo claro que era un uso permitido en suelo rústico y por lo tanto que era un uso permitido para esa parcela, recuerdo que esa parcela es de suelo rústico, coge y este técnico entiende que es mejor no emitir ese informe, pero porque mantengo la misma opinión que mantuve cuando Casalonga, y agradezco que se haya recordado que se me criticó por lo mismo, por no emitir ese informe. Y es cierto que se me criticó por lo mismo. Bueno, yo sigo manteniendo la misma postura, al menos estoy en la misma, ¿no? ¿Y por qué? Porque es un uso permitido. Y al ser un uso permitido, mi informe solo iba a poder ser favorable, o ya digo desde ahora que iba a ser favorable. Me he molestado en mirar las 10 últimas plantas que se han presentado a evaluación ambiental, bueno, en este caso simplificada, en la Xunta de Galicia. Se pueden ver porque están colgadas de las páginas web. De las 10, 7 no contestaron los ayuntamientos. Hay 3 que contestaron, es cierto, y las 3 que contestaron fue favorable. Todavía no he visto ninguna desfavorable. Yo no la conozco, seguro que las hay, pero yo no la he encontrado, ¿eh? Entonces, a partir de ese criterio, y ahí sí que no voy a volver a leer, porque está regulado en el 47 de la Ley de Evaluación Ambiental, que en el caso de no contestar cualquiera de las administraciones y entender el organismo actuante, en este caso Medio Ambiente, de que es necesario ese informe para poder continuar, supone el cese de la tramitación. Vale, en este caso, Medio Ambiente entendió que no era suficiente para cesar la actuación, pero es que ese artículo 47, en su último apartado, llega a decir que el promotor, ante la inactividad de una administración en emitir su informe, puede irse directamente al contencioso a exigírnoslo. De ese nivel es el no emitir un informe. Entonces, no es algo baladí y no era una tontería. Puede haber gente que crea que hicimos bien y que hicimos mal. Yo eso lo acepto perfectamente, pero sí quiero explicar por qué nuestro departamento tomó esa decisión. A partir de ahí, de momento seguimos sin ninguna solicitud en este ayuntamiento, para nada que sea sobre este tema de la planta de residuos. ¿Cuál sería la tramitación, si la hubiera, que le corresponde al ayuntamiento? El título habilitante de naturaleza de obra, me refiero, que puede ser una comunicación previa o una licencia en función del tipo de obra que se vaya a realizar, que no lo sé, y la comunicación previa de actividad. Quiero recalcar una cosa para adelantarme a muchas. Nuestra legislación, y esto creo que ya es desde hace muchos años, y no solo la urbanística, sino también la local, dice que las licencias tienen un carácter reglado, tienen un carácter tasado. Nuestra ley del suelo y nuestro reglamento de ley del suelo dice que los informes técnicos y jurídicos municipales versarán sobre el cumplimiento de la normativa urbanística, el planeamiento municipal y la ordenación territorial. No podemos entrar a mirar otras cuestiones. No puedo denegar una licencia por cuestiones medioambientales, porque no es mi competencia. Y lo quiero dejar claro a día de hoy porque sé cómo son estas cosas. Es decir, sí va a haber una tramitación municipal, sí que tendremos que o bien otorgar una licencia, si piden una licencia, o bien tramitar una comunicación previa, pero no vamos a llegar más allá. Respecto a la competencia del transporte, vuelvo a decir lo mismo. La legislación estatal regula y dice que el transporte de residuos, tanto su control como su inscripción, le corresponde a la comunidad autónoma. El ayuntamiento no va a poder participar en nada en los transportes de residuos. Y lo último ya, en cuanto al control del cumplimiento de las medidas correctoras, que el informe de evaluación ambiental, que a mí me gustaría que la gente lo leyera, porque es un informe que, por cierto, no solo es el Concello el que no ha contestado. Yo, por ejemplo, puedo decir
que la Federación de Ecologistas Gallegas tampoco contestó, que la Sociedad Gallega de Historia Natural tampoco contestó. Es decir, no somos los únicos, a lo mejor es que piensan algo parecido a nosotros, por ejemplo, la Federación Ecologista Gallega. Pero en este informe hay informes no solo de medio ambiente, aquí hay informes de la Dirección General de Emergencias, de la Dirección General de Salud Pública, del Laboratorio de Medio Ambiente de Galicia, de Aguas de Galicia, del Instituto de Territorios de la Xunta de Galicia, de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural y de la Dirección Xeral de Patrimonio Natural. Y todo eso está en el expediente de la Xunta. Todas esas administraciones sí han informado. Y, por lo tanto, sí hay unas medidas correctoras sobre las que yo no voy a opinar, pero sí van a tener que ser cumplidas porque el organismo del medio ambiente va a tener que exigir que esas medidas correctoras de producirse la actividad se cumplan. Y yo hasta aquí es la labor municipal que hemos hecho. Gracias, Iñaki. Creo que ha quedado bastante claro, refrendado todo lo que he dicho. Y querría hacerle una pregunta a la secretaria, saber si en las mesas de contratación se vota. Hola, boa noite. Efectivamente, en función de cal sea o obxecto da mesa de contratación, sin que hai momentos onde se adopten acordos e se precisa unha votación. Gracias. Vale, moi amable. Espera, momentos puntuais no que se dice, eso non é xeralmente se vota nunha mesa de contratación, eso é cando non Vos estamos de acordo dicides en que algo. non se vota e eu vos digo que sí. Lucía, deixame clarificar, perdona, porque efectivamente non... Eloi, deixame que cho aclare. Non vos digo que exista, porque vos levades moito tempo e participades en moitas mesas, non facemos un acto formal, non levantamos a man. Vale, a secretaria ou a persoa que en cada caso vos corresponda vos di, vou poñer un exemplo, o que agora vai acordar a mesa vai ser asumir o informe técnico de que non hai baixas temerarias, ou o que vai acordar a mesa vai ser facer unha proposta de adxudicación a favor desta empresa, o que vai acordar a mesa fai requerirlle a empresa X para que subsane un documento. E a secretaria ou a persoa que en cada caso corresponda vos pregunta, estades de acordo? Quero dicir, eso é unha votación, perdón, Eloi, é unha votación. Quero dicir, se me estás preguntando, eso é certo, dunha forma formal, non facemos un levantamento de man. Faise un levantamento de man en casos moi puntuais que teño que recoñecer que ademais no caso do lixo existiu porque había certa controversia, pero... Claro que hai acordos, pero a min sorpréndeme e disculpádeme que poñades eso en dúbida, porque eu levo aquí 18 anos, vos levades un tempo tamén, e non se me queredes poñer en entredito de que se hai un sistema de levantamos a man, como facemos nos plenos, eu aí teño que recoñecervos que non é unha práctica interna, pero que facemos todos os días cando facemos mesa. A secretaria cánsase de reiterarvos en cada momento cal é o que acorda a mesa. A mesa adopta acordos, pero de todo tipo, do que vos acabo de dicir, e moitos máis. Admitimos empresas, excluímos empresas, damos por vos as xustificacións de baixas temerarias, dámolas por malas, pedimos documentos, facemos propostas de adxudicación, facemos un montón de cousas, e cada un destes actos é un acordo, unha proposta da mesa. Eu teño unha pregunta, entonces. Entón, cando eu digo, cando a min nunha mesa de contratación se me di estades de acordo e eu non digo nada, que hai veces que non digo nada, que é unha abstención ou é un voto a favor? Porque non me posiciono en contra, pero non digo nada. Entón hai que cambiar ese sistema de votos. Bueno, vale, non vou a entrar porque penso que isto é un tema que desborda un pouco esta situación, pero xa vos aclaro que nas mesas nunca houbo ninguna incidencia. Se hai algunha dúbida, efectivamente as mesas adoptan acordos. Gracias. Bueno, pois damos por finalizado o pleno. A presidenta quere volver a falar. Solo quería recordar a última pregunta. Sí. Saber, entón, quen tería as competencias para que nos informe de si os camiños de gran tonelaxe teñen permiso para circular por a estrada pola que están circulando xa ahora e pola que van a circular ainda máis si se implanta este proxecto. Espera, si vos pediría... Que te achegues un momento para que quede, porque despois hai que levantar un acta.
Pois o que quería era saber, entón, quen ten as competencias ou quen ten información para... o sea, necesitamos saber, queremos saber, en estas estradas locais por donde están circulando a día de hoxe camións xa de gran tonelaxe, si estas estradas son axeitadas, si hai un límite, como está a situación con respecto a estas estradas que para nós son claramente estreitas, non sei se ten que haber algún tipo de consideración a hora de pavimentalas ou que levan por debaixo. O sea, pregunto desde a absoluta ignorancia. A quen lle podemos preguntar si estas estradas son axeitadas para este tipo de tráfico? Pois creo que respostei antes aos técnicos, en este caso entendo que sería a policía, que entendo, estou falando agora, creo que sería a policía quen tiña que aplicar a normativa o ben estatal ou non sei cual sería. Eu descoñezo agora mesmo, non vou decir unha cousa que non saiba. Pois entón, se xa tes o informe da policía, non entendo nada. Que cho dé a ti e explicas porque estou xa unha anomalía tras anomalía. Se non che importa, yo das a ela. Non, mira, non che vou a permitir que nos acuses de eso. Os dixemos unha persoa que falara en nome de todos. Isto está regulado e está publicado no DOGA, no BOE. Te mandé, ademais, a fotografía para que o veras. Non vai a ser que pensases a alcaldesa como é do PP me quere engañar. Pero, bueno, si quieres... Como xa é extraordinario de extraordinario, achégate e fala, querido. É cariñoso. No. No. Non vou a falar das faltas de respeto de falar cando non corre e demais, pero, bueno, non tiene importancia. Entendo que estades nerviosos. Sí, sí, por favor. Buenas tardes. Bueno, yo soy Javier Arca y soy el vicepresidente de la futura asociación. El informe sobre la carretera ya lo pedí yo a la policía, bueno, yo y unos cuantos más. Además, se tomaron la molestia ya cuando hicieron un informe de llamarme telefónicamente para explicármelo antes de mandármelo. En esa conversación... Sí, perdón. En esa conversación, el propio policía me dijo que pidiendo eso, que lo ponía en un compromiso, porque la carretera es de uso, es una carretera de concentración parcelaria de uso rústico. Entonces yo no sé lo que es eso y le pregunto qué significa. Y el policía me dice, ¿qué significa? 3.500 kilos. Entonces me estás poniendo en un aprieto porque eso significaría que no podría pasar ni el camión de la basura. Y así lo ponen en un informe. No ponen los 3.500 kilos, pero sí que ponen en la última línea que no consideran apropiado hacer la señalización vertical porque eso impediría el paso de usos básicos como el camión de la basura, etc. Entonces, si un camión de la basura no puede pasar, ¿cómo puede pasar? Que pasará no sé cuánto, pero más de 3.500 kilos, pongamos 5.000, 6.000, ¿cómo pueden pasar los camiones actualmente ya, que son de hasta 44.000 kilos? Eso no es un impedimento para parar la planta, urbanísticamente. A ver, ten sectoriais, a nós non nos consultan eso. De todas formas, dicirche que ese informe o solicitarei, de feito o voceiro do BNG tamén lle mandei, que fixo un montón de preguntas esta semana, xa lle mandei aos departamentos correspondientes que contestaran, pedirei eu ese informe da policía. O que non entendo é a pregunta da presidenta. Si pregunta quen lle ten que preguntar e xa lle preguntache desa policía, bueno, non entendo ben. Vamos a ver. Perdón, pode ser que fose bueno, pois unha falta de comunicación. Sí, unha falta de comunicación interna. Seguramente se trata de eso. Vale, nada, sin problema, sin problema. Pero yo creo que eso tenía que haber sido ya un impedimento en cuando usted misma dijo que le preguntaron
por la parte urbanística del Que me preguntou, perdón? la Xunta, cuando le piden, No, cuando no, hacen a la mí consulta. a Xunta de Galicia o único que me fai é esa consulta. Despois me manda unha reiteración. Sí. A mí non me fala da viabilidade da parcela urbanísticamente falando. A mí non me pregunta ninguna outra cousa. E como che acaba de decir o titular do departamento, isto non funciona en unha administración. Entón, se che preguntan unha cousa, tú estás obligado ou ben a non respostar, que cho permite a norma. Xa creo que quedou bastante claro coa carta que lín, por que non respostamos, por estrategia, cosa que a vos xa os adiantamos, pero bueno, como veo que os sigues poñendo en entredito, bueno, pues teño que respetar, lóxicamente, e faltaría máis. Isto é o que che digo, ten sectoriais. A mí ninguén me ha preguntado absolutamente nada máis que o que vos sabedes. Parcela, viabilidade. En este mismo caso, otros de los organismos sí que contestaron con condicionantes. Y eso está publicado por la Xunta, en este mismo caso. Mire, yo le voy a decir unha cousa. Vostede me pode creer ou non, e eu o vou a respostar. Acabo de demostrar lindo un párrafo de unha carta oficial, non de unha anotación da alcaldesa, de unha carta oficial, que además vou a poñer en exposición pública. Por que non respostamos? Porque con eso, e cos demais que non contestaron, podería haber suposto o arquivo desa actividade. Creo que era claro, meridiano. Vale, pues volviendo al tema que estábamos tratando, yo les pido, como lo hice ya con la policía, y ahora tuvimos que presentar un segundo escrito para que lo detallen correctamente, que señalicen la vía verticalmente, si es que no tienen miedo de anular el paso de los camiones actualmente, claro. Pero que si es verdad lo que dice el informe de la policía, claro. Eso va a determinar os técnicos, insisto. No determina ni o equipo de goberno ni a corporación municipal. En el eso informe o fan pone os técnicos. Que fue consultado a urbanismo, aquí, que la policía consultó a urbanismo. A ver, está por escrito, por alusión, Iñaki, por favor. Yo creo que se están confundiendo dos cosas. Lo que se le consultó a urbanismo es de dónde viene esa vía. Y esa vía viene de concentración parcelaria. Venir de concentración parcelaria no es una clasificación de la vía. Las vías, el plan general las clasifica en 4 categorías y ninguna de las categorías es concentración parcelaria. Hay vías de concentración parcelaria que ahora mismo son calles en este ayuntamiento. Las vías de concentración parcelaria, la concentración parcelaria de Teo hay que recordar cuándo empezó y muchas de ellas ha habido transformación urbana. Hay parcelas de concentración parcelaria que ahora mismo son urbanas consolidadas. Entonces, no confundamos de dónde vienen las vías con qué categoría tienen las vías. Yo lo que no sé ni voy a afirmar en ningún caso es cuánto soporta ninguna pista. Porque para eso hay que hacer unos estudios técnicos bastante potentes como para saber cuánto va a soportar una pista. Yo no me atrevo a mirando para una pista, no tengo esa capacidad de decir cuánto va a soportar, eso lo prometo. Para eso están los informes de cuando se hicieron los asfaltados, que sé que existen. Yo no los entiendo, pero habrá que revisarlos. Porque si están de nuestra parte, tendrán que poner las trabas a la implantación que sean posibles. Por contextualizar un pouco, ¿qué informes de asfaltados? ¿A qué te refieres? Cuando se hizo el asfaltado, eso va sobre un proyecto técnico. Tanto de Hombre, sí, pero no medimos... Vamos a ver, se fai unha medición, cho explico porque seguramente xa ves o que o descoñeces. Se fai unha medición do todo o tramo, se mira os elementos de seguridade e outro tipo de cuestións, pero esa xa che adianto que non, aparte de que bueno, pues seguramente sexa unha cousa que temos que mirar, non digo que non. Ahora, bueno, vos tamén podedes dirixiros á policía, que xa vexo que o dirixistes, sí, claro. Non hai ningún problema. Xa veo que os movedes ben cando queredes. Igualmente. Por supuesto, es que tenemos que hacerlo. Porque eso era un trabajo previo que se podía haber hecho en la fase inicial. Pois se deixamos a mano tendida, o normal, pero bueno, eu aí non vou a decir nada. Eso se lo comenté aquí cuando nos juntamos. Y fue precisamente, Iñaki, el que nos dijo, tenéis que pedir a una policía. Usted estaba al lado de él.
Sí, pois, bueno, eu, como falaba con varios Porque veciños, non claro, lo yo recordo, dije aquí, sinceramente. A ver si lo teníamos que pedir aquí, y dijo, no, eso a la policía. Y fue lo que hicimos. O sea, nos basamos en vuestro Bueno, mensaje. no, pero non é unha crítica, é respetando o Claro. que facedes. Por suposto, faltaría máis. Pero, digo yo, el informe policial saldrá de algún sitio. No creo que le haya dado allí... Vamos a No, poner esto. o informe No, policial o fan a policía que a que sabe de seguridade vial e demais. Eu xa che adianto que eu de seguridade vial sé o que podemos saber todos aquí. Bueno, non sei se hai algún experto que me perdone, pero evidentemente eso es algo moi, moi concreto. Vale. Alguna cuestión máis? No, si puedo hacer un matiz. Yo me tomé la molestia de leerme el informe de Midón, el que presenta en la Junta para su aprobación, y nosotros, sin saber mucho, ya encontramos puntos flacos, o por lo menos sesgados. Ustedes se tomaron la molestia de leer el informe, aunque no tuvieran que hacerlo, es una pregunta. Antes de no contestar o máis contestar... alá das preguntas xa che digo que o que eu haya lido ou non, No me interesa. haz el favor de dejarme falar, Claro. porque eu a ti creo Sí, que estou perdón. abrindo a mano demasiado demais. Bueno, demasiado está dando voz al pueblo, que es lo que está No, diciendo que quiere hacer. dar voz ao pueblo está regulado, e xa falou a Sí. túa dona por ti. Vos dixechedes, os preguntei, vai a falar unha persoa en representación de todos. Sí. Eu non elixo quen Sí, fala. por supuesto. Vale, vamos a entender as cousas como son. Eu non son técnica, non son técnica. Pero tiene un equipo de gobierno en el que habrá algún técnico. No, Digo, equipo de goberno bueno, no. equipo de gobierno, vamos, Temos o gente- Consello se compón de Vale. funcionarios, Sí. efectivamente. E que queres que che resposte? Ti me estás preguntando a mí si o leín ou no. Si o Claro. leí. Contesto, non son técnica. vale, bueno, Non che podo decir, descoñezo a túa profesión. Seguramente ti Yo- eres técnico, sí, yo sí. non teño ni idea. Eres técnico? Sí. Bueno, pues entonces saberás que todo o que No de eso, contei, pero sí. todo o que contei do procedimiento, perdone. que no de esto, no de eso, soy técnico de telecomunicaciones, no de urbanismo ni de... Vale. Bueno, pues non, se preguntaba se eras experto No, para nada. Esa era a pregunta. Pois, evidentemente, non sei se o titular do departamento leu o proxecto. Claro. Quiero decir, nosotros somos gente de a pie y nos molestamos en leerlo para intentar entender cómo se puede llegar a aprobar en la Junta un proyecto que presenta una parte interesada. Pero mira, cho volvo a Entonces, para explicar, buscar porque o leen os técnicos problemas. especializados, por eso se piden sectoriais de toda parte e lugar, precisamente para que aporten, apliquen medidas correctoras si son necesarias ou non. Eu aí vin un montón de medidas correctoras, xa digo, e o digo alto e claro, non teño ni idea si son suficientes. Bien. Porque si no estaría contando, pues bueno, unha falacia, porque evidentemente eu non son técnico a ese nivel. Perfecto. Entón, non podo decirche, sé que hai moitas medidas correctoras, non sei se van a ser suficientes Imposible. ou non. Bueno, pues supoño que habrás Es al aire libre. Con eso se dice todo. Eso metido en una nave, podemos llegar a entenderlo, porque estaría confinado. Al aire libre eso no lo para nadie. Y eso es de sentido común, o sea, no hace falta ser técnico de nada. No hay más que ir a Sergude, que está ya a 8 kilómetros, y ver cómo funciona eso. O sin ir a ningún lado, en YouTube, y ver lo que es una planta RCD. Es una aberración, a 60 metros de cualquier casa. A ver, vamos a ver unha cousa. Entonces- Unha cousa é que non este nun lugar axeitado, que Total. para mí, xa o dixen, Sí, sí, o sí. volvo a repetir, Pero hai que alto defenderlo. e claro. Defenderse o defendín, e non só eso, sino que ademais é demostrado por qué. Bueno, No diálogo que estou hablando eu agora e despois fala perdón. vostede o que queira. Sí. Evidentemente, xa o defendín da maneira que sabemos. A lo Pues, mellor vostede mellor que a yo mí. creo que es insuficiente. No, bueno, Es mi é o opinión. seu parecer e Sí. eu o respeto. A mí me pode parecer outras cousas e, lóxicamente, hai que, lóxicamente, respetarnos que isto é unha convivencia. Sí, sí. Máis alá deso, eso é unha planta, insisto, non está no lugar axeitado. Eu xa dixen donde era para esta alcaldesa o lugar axeitado.
Non sei se habedes falado con Bidón, ou se habedes ido para ali. Aquí habéis vido unas cuantas veces e podéis venir as que queirades. Eso por suposto. Pero tamén hai que saber donde dirixirse. Vale, ten un último matiz, si me lo permite. Igualmente, che digo, é unha planta de reciclaxe de inertes de material de construcción. E volvo a insistir, que lle quede claro a todo o mundo, non está no lugar, para mi criterio, adecuado. Totalmente. Eso está claro. Despois, poden decir o que sexa, pero que sae da boca da alcaldesa é iso, o que traslada na xunta é iso. Bien. Vale. Tengo un último matiz, si me lo permite. Sí, hombre, claro. No sé si saben que la propia Xunta hizo una guía tanto para los ayuntamientos como para otros organismos de cómo tramitar un expediente de este tipo, o sea, cómo tratarlo. Y uno de los puntos atañe directamente al Concello, que es que los concellos deben informar a todas las personas afectadas para que tengan conocimiento. Es una guía publicada en la Xunta, para que tengan conocimiento directo. Y ustedes, ni siquiera en la página del Concello, en la que ponen todos los días, pone el chip al perro, pone el chip al gato, viene el... No, es perfecto, O sea, son campañas que fai o propio Concello. Claro, no es una crítica. Que é moi distinto ao que é unha administración tramitante. Pero esto no fue importante como para una publicación. Pero vostede sabe que de licencias e que de cousas se tramitan con respecto a todos os concellos de Galicia na Xunta de Galicia, e volvo e demostrei que era de dominio público. Sí. Tamén es de dominio público lo del chip del gato. Y creo que está a años luz de importancia de una planta de este tipo en medio de las casas. Entonces, yo ahí veo una dejadez intencionada. Perdone que se lo diga así. Pues mire, non yo vou a consentir, porque non. Esa es mi opinión, porque si no publicaran nada... Eu acepto que me diga, mire, alcaldesa, a mí non me gusta como o fixo, porque eu faría desta mañeira. Bueno, eso o acepto. Ahora, que me diga que fixemos deixadez, hombre, por favor, acabo de ler documentos oficiais que refrendan e que son inapelables porque se fixeron as cousas. Yo esto mismo se lo pregunté. Pero vostede, si quiere seguir instalado en eso, no hay ningún problema. Eu creo que deberían... Bueno, no voy a decir nada más. En una conversación que tuvimos usted y yo, en privado, me dijo, es que no podemos, cuando le hice esta misma pregunta, me dijo, es que no podemos publicar todo lo que se hace. Como, Dios. No, é que é certo. Sí, claro. Pero, yo vuelvo a decir, vostede sabe cantos expedientes se tramitan por la APLU, xente que fai cousas ilegales, Augas de Galicia, hai infinidade de cousas de vital importancia para todo o mundo, pero o Concello ten a súa propia tramitación, que é na que ten que centrarse. Estamos hablando de un clic de ratón, Usted le está pero dando mire, de más... verdad, No, es que me gustaría solo que me responda así. Le da más importancia a cualquier publicación de ese estilo, del chip el gato, que me parece muy bien, a decir, oye, vecinos, pero vamos a ver, ¿por qué mezcla churras con merinas? No, claro que no. ¿Pero por qué mezcla churras con merinas? Es que porque tengo Hágase que un favor, hombre. No, de verdad. Yo creo que cualquier persona lo entiende perfectamente lo que estoy diciendo. Le quitó la importancia a este asunto. No es verdad. Porque, aunque no es verdad, porque si no, no me hubiera molestado en hacer una estrategia. ¿Por qué no me hubiera molestado? Porque era de dominio público. Ahí ya está. Arreglado. Porque era de dominio público. ¿Usted entiende o que é o dominio público? No lo entiendo para nada. Bueno. No lo entiendo para nada. Sí. Lo siento, pero no lo puedo entender. Era un esfuerzo tan grande decirlo. Pero vamos a ver, si os sabía todo o mundo. Yo le estoy no le estoy preguntando que no sabía. ¿Quiere seguir enrocado en eso? Sí. Siga. No le estoy preguntando si lo sabía todo el mundo. Proximidade das elecciones municipais, sabemos perfectamente todo o que se está fraguando. Si era tanto esfuerzo. Vamos a por Lucía, temos, si no, Lucía para rato. Es una pregunta muy sencilla. ¿Era mucho esfuerzo hacer esa publicación? Pero vamos a ver, é que non é unha cuestión de esforzo. Pues yo creo que sí. Non é unha cuestión... Bueno, vostede pode creer que la luna es verde. Eu non yo vou a discutir ou vou a respetar. Pero eso non quere decir que sexa verdade. Porque vostede o diga e o crea. Evidentemente, as cousas hai que demostrarlas. E acabo de mostrar aquí que era de dominio público. Acabo de mostrar por que non se contestou. Acabamos de demostrar a preocupación que temos
Eu lle pregunto a Pues- vostede, xa falaron co empresario? Sí, yo estuve hablando con él en Ai, varias sí, ocasiones. e que tal? Que lle dixo? ¿Qué tal? A él muy bien, que él está en su posición, es un negocio, que hizo lo que tenía que hacer y que le ampara la ley, en principio, ¿no? Y que sí, que comprende que sobre todo yo, que soy el más afectado de lejos, y dice, tú sí que me das pena, palabras textuales. ¿Los da ya en el Quinto Pino? Bueno, mira, pues no les va a dígale, afectar, oye, tal. si te dou tanta pena, él sí que pode pararlo. ¿Y qué le digo que la quite? Le digo yo, ¿Qué lle digo que eu? un midón, pídela, que quítela. O sea, no la pongas, porfa. No es serio. E que quere que lle Uy, diga porque eu? ustedes Vamos a ver, tienen unas eu xa lle herramientas que ofrecín nosotros unha no tenemos. parcela nun polígono industrial. Xa lle falei coa Xunta de Galicia e xa me respostaron o que me tiñan que respostar. Vamos a ver, as administracións nos leximos por as leis. E non queda outra, yo acabo de explicar un técnico, porque de min pode decir, bueno, es que está o do PP. No, Pero no, a mí me da igual. eu ademais, sí, No. eu ademais, Soy votante del PP, Eu lo digo además- públicamente, hasta el momento. ¿Le parece raro? ai, no, yo non le No, pregunté nada, porque vostede se diga lo o que digo lle yo, ¿no? O parezca. sea, es que me da Sí. igual, o sea, no se lo tome como un ataque Pero contra el que partido. de verdade, Vale, eu no. son alcaldesa e atendo a todos igual e procuro solucións para todos. De todas formas, unha cousa, o alcantarillado, non sei que non mencionou, está realizado na torre. Sí. Bueno, están acabando. Bueno, xa, pero non sí, sei que insinuou que estábamos paralizando, no, No, está parado. Eso están pero- ao Departamento de Aguas con él, Sí, Bueno, perdón. ¿alguna Sí. cuestión máis relativa? No, creo que no vamos a desenrocarnos de aquí. Su Bueno, posición está es claro, esa, está sí, claro. está claro. Lle agradezo o tono, tamén lle pido disculpas se lle pareceu malo de querido, non era Sí, con ninguna no, fue intencionalidade. inapropiado de todo. Bueno, Claro, eu sí. escoitei, a verdade es que Sí. moitas cousas desagradables, unas insinuaciones nada elegantes na radio. Yo también pido disculpas por levantar la voz antes, ¿eh? Lo que pasa No, pero ten que entender que isto é un pleno, é o máximo Sí, órgano, pero- non é unha broma, non é unha Efectivamente, asamblea. pero tamén hai que darse Discúlpeme un cuenta. segundo, por favor. Sí. Eu o podo entender todo, de feito vostede, sin corresponderlle, está falando. Sí, y se lo agradezco. Sin corresponderlle. Sí. Eu fun moi clara con vostede. Efectivamente. Quero daros voz, Sí, sí. voy a convocar un pleno extraordinario, sobre todo para que todo o mundo vexa a nosa parte, Sí, sí, sí. que non chegou a todos os veciños. Sí, Cousa sí. rara, porque eu pensei, quedé confiada en que o ibades a transmitir. Da igual. Agora xa ha quedado claro Vale. o por qué e por qué no. Igualmente, esto es un órgano colegiado y se rige por una normativa. Me tomei a precaución e a molestia de decirlle, de mandarlle unha fotografía do BOP, sí ou no? Sí. Donde se regula o que teñen que falar Sí, sí, sí. e que ten que falar unha persoa en nome de Correcto. todos. Correcto, yo no Vale. pensaba abrir la boca, la verdad, pero Igual, no pude parar. non pasa nada. Igualmente, eu lle din a palabra. Da mesma forma que lle sei deixado falar, sin ser, porque nese mismo artigo que lles mandé, xa ven estipulado que teñen que ser ou asociación ou, bueno, constituídos de alguna forma. Pero dá igual, porque aquí o que importaba era intentar remar e intentar que as cousas se veran claras. Agradezo especialmente o tono, a presidenta tamén. Espero que as cousas quedaran claras. Igualmente, volvo a atender a mano calquera cousa, nos estamos aquí a disposición, pode venir e darnos as súas ideas do que considera e donde podamos axudar dentro da lei, dentro da lei, aí estaremos. O volvo a decir, esta alcaldesa o volve a decir, creo que alto e claro, ao que queira escoitar. Sei que hai moita xente, bueno, por los motivos que sexa, pero aí se equivocan, porque eu, ante todo, sou unha profesional. Por lo tanto, sí, aínda que algún llevo, bueno, parece que lle dá risa as cousas, pero bueno. Igualmente, gracias polo tono, gracias por participar e por recoller o guante, tamén a presidenta. Bueno, e cando queiran, aquí estamos. Damos por finalizada a sesión.